Pois nada, eu quería cantarlle os 40 ao bloque por estes 40 anos de vida. Non sei, eu hai 40 anos, tiña 5 anos, non me enteraba de nada na vida, pero teño que dicir que pasados 40 creo que me entero de moito menos, cada vez as cousas son máis surrealistas. Bueno, pois o bloque foi aguantando aí nese surrealismo, non sei, algo que naceu en Riazor non pode ser malo. Non sei, as aportacións do bloque neste tempo, pois moitas, entre elas pois a caída do pelo, non? En 40 anos foi nos caendo o pelo a moitos dos que andamos por aí. Quero agradecerlle pois eses festigales, esas paparotas do 25 de xullo ali na Carballeira de San Lourenzo, e pouco máis, darlle os parabéns por outros 40 anos máis, con pelo ou sin el, dá igual, pero o caso é estar aí. Parabéns por eses 40 anos ao bloque.